escalón que baixo, máis perto de me atopare. Das augas do inframundo facemos o noso mar. Nada foi igual, fomos rochas contra o mar, tudo por amar, como santa liberdade. Espido nun cantil a fin de mes, a conta en negativo, mareas de estrés. Diazepam e Cuba litro, como ves. O médico confunde o mar con o Everest. A barca a destrozo, luz dun equinoccio. Minten como Pinocchio, facendo soliloquio. Vou de Vigo a Tokio, a nado pouco a pouco. O sal erosionando todo. En augas internacionais, cero puro faxes. Son as rochas vida, firme na marxe, naufragando sen equipaxe. Non há suficiente tela por facerme un traxe. Somos ondas, ondas, a beira do mare. Ola teso, espuma branca, solare. A costa dureza, todo vale. Illas atlánticas freando tempestades. Moedas de plata que roubei, exixín 1000 anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mar, pois a condenada a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mare. Stop, non queras foder con nós. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. A lúa garda o segredo, piratas con ron. Abordaxe a estribor, meto en popa toda vela e con decisión. As ardoras teñen voz, nebulosa sobre a area. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Todos os días surcamos o mar, ou en saber os que traen fogar. Xa non hai máis que cantar, xa non hai máis que cantar. Moedas de plata que roubei, exixín 1000 anos de perdón. Somos como rochas a bater contra o mar, pois a condenada a súa lei non ten sentido para nós. Somos como rochas a bater contra o mar. Nada foi igual, fomos rochas contra o mar, tudo por amar, como santa liberdade. Neste inframundo máis perto de nada. Neste inframundo facemos o noso mar. Llevarán de logo mare las estrellas como abrigo para irmos de bajare, carabijo. Stop, non queras foder con nós. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. Ese soa fuck, po, po. Que, stop, non queras foder con nós. O tsunami vai collerte perto, fillas do sol. Ese soa fuck, po, po. Ese soa fuck, po, po. Que, stop. Miña nena, collida da man contra vento e marea. Ai, miña nena, collida da man contra vento e marea. Collida da man contra vento e marea. Saltar ao vacío, encherme por fin, descanso nas ruínas, morena por ti. Saber que remata, que ten o seu fin, amarte ata arder. Morena por ti. Camiño serio e decidido, ven, pegame un tiro. Teño un coitelo na perneira por se son detido. O mundo sufre unha plaga e xa non temos amigos. A familia non está, os que están tan feridos. Voltei renacido, tras falar coa morte. Díxome vive a vida, deixa de sorte. Torniquete pra ese corte, pra que tan so brote. A luz nun vencer, saindo no horizonte. Se todo remata aquí, pido que digas non, que non me despedir. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten. Viste preta como a noite, hoxe a morte viume ver, hoxe a morte viute ver, hoxe a morte viunos ver. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten. Viste preta como a noite, hoxe a morte viume ver, hoxe a morte viute ver, hoxe a morte viunos ver. Eu non sei que ten a morena. Ten cero presa, chega non frea. Súa existencia clemencia, miña galera, ollar de bandera. Agora calquer santiño se lle reza. Historia grandeza, real realeza. A vida e a morte bicándose suave profundo mentres bachatean a peza. Medusa Perseo per se, nun Alfa Romeo trompeando de seis. Dulce como mel, para con delay. Sutil como a noite pintada a pincel. Para que mentir, chegarei con sisilo. Nada queras perseguir, cando veña tate tranquilo. Apreciando vivir, as vaguas e os sorrisos. Só pido non sufrir, xustiza do destino. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten. Viste preta como a noite, hoxe a morte viume ver, hoxe a morte viute ver, hoxe a morte viunos ver. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten. Eu non sei que ten a morena, eu non sei que a morena ten. Viste preta como a noite, hoxe a morte viume ver, hoxe a morte viute ver, hoxe a morte viunos ver. Eu non sei que ten a morena. Recordo as tardes no río, os corpos mollados, o frío, capachos roubados en nío, o puto sonido da birra ao brindar. As noites de festa en verán que non volverán, o pulpo das 10 da mañán, ás 4 a currar, pra gañar o pan, que a noite probar e volta a empezar. Recordo as tardes no río, os corpos mollados, o frío, capachos roubados en nío. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas e moi benvidos a todos un martes máis de Last One e aquí estamos con Milito. Moi boas tardes, como estamos? Moi boas tardes, boas noites casi xa, aínda que, bueno, aí estamos apurando os últimos reinos de sol. E nada, pois sí, último programa da tempada regular, por así decirlo. E bueno, pois non acabou como agardábamos, pero bueno, non... O sea, estás decepcionado co equipo. A pedazo de temporada deste equipo. No, ni moito menos, que va para nada. Un pouco de desilusión, non, nese partido, pero bueno, tampouco nada grave. Non te vi moi desilusionado o sábado despois do partido, precisamente, Milito. No, ningún de nós estábamos, me parece a mí. Bueno, non estuvo o sábado, pero sí está hoxe don Carlos de Inglaterra. Como estamos? Boas a todos, Darío, como diste, o último baile desta tempada, a primeira temporada do Bar da Cantina, o gran final, que bueno, unha pena esa derrota o sábado e a derrota do filial o domingo, non? Pero bueno, que non empaña a gran temporada de Clube Deportivo Arenteiro. Isto non para, non? O show ten que seguir, hoxe xa con moitas novas, con moitas cousas a comentar e supoño que trataremos todo eso hoxe no programa. Sí, temos moito que contar, temos que falar esa derrota por 4-0 en Salamanca. Analizaremos un pouco a foto finish da clasificación desa primeira ref, esa primeira tempada do Deportivo Arenteiro na primeira ref, que teremos un gran amigo desta casa con nós para falar desa clasificación. Falaremos un pouco tamén da derrota, dese ascenso fallido do Arenteiro Promesas e, como non, remataremos con eses dous sorteos prometidos desta casa. Por un lado, teremos esa cea no Rincón Azteca da que tanto xa disfrutamos nós e queremos que alguén máis disfrute por parte desta casa, por parte do Rincón Azteca, e tamén teremos aí o sorteo das rifas fin de tempada das Tropas de Flores. Pero bueno, eso será xa cara ao final, así que bueno, final medio. Convidamos a todo o mundo a que se quede a velo para ver o resultado en directo. Así que nada, Milito, se queres, xa para non ralentizar isto, podemos ir empezando con ese resumen do Unionistas 4, Arenteiro 0. Pois, bueno, pouco que resumir, moi concreto, a verdade, non é que tuvera unha grandísima historia o partido, no senso de que, bueno, pois hai unha primeira parte que sobre todo pois non puiden aínda vela repetida, pero creo que foi unha das mellores partes ou medias partes de Club Deportivo Arenteiro. Me parece que non agardaba a Unionistas esa alineación un pouco asimétrica, por así decirlo, non? Con eses dous mediocentros habituales, pero tamén con Tiago e con Romai no 11. Romai xogando como dunha especie de falso 9, non? Baixando moito a recibir, os centrales non fixaban moito, non? O media punta de Malpica, e aí Chacón, a verdade que me parece que funcionou bastante ben nesa primeira mitade, entrando, sobre todo estando entre líneas, tamén con Alex Carlero, e bueno, a verdade que nesa doble ocasión do disparo de Carlero e no rexeite, pois o mismo disparo longueiro de Vicente Esquerdo, creo que esa foi a clave do que cambiou todo, non conseguimos aí anotar o 0-1, 0-1 que nos poñía por diante e que penso que faría un partido totalmente distinto. E o resto xa casi é historia, por así decirlo. Ese gol desafortunado tras unha moi boa parada de Pablo Brea, no rexeite Slavi manda o balón ao fondo das redes, un pouco un gol psicológico, non? Chegas ao descanso despois de verte con esa gran primeira parte, verte cun gol por embaixo, pois é complexo de asimilar, non? É máis o que te estás xogando, pero penso que o segundo foi realmente o gol que matou a Club Deportivo Arenteiro nesa magnificación de Mario Losada, cunha volea impepinable, na que non puido facer moita cousa Brea, e logo os últimos dous goles que xa son un pouco anécdota, non? Por así decirlo, tanto o 3-0 como o 4-0 de Chaniz e de John Rojo, se non me equivoco, xa para completar o partido, no, devolvernos o 4-0 da ida e, bueno, quitar as esperanzas desa plaza na Copa do Rei. Pero, bueno, eu xa volvo a reiteralo, E veuse ao final, non? Con ese pasamaos dos xogadores de Club Deportivo Berenteiros a toda esa afección desplazada, na que ningún reproche, algunhas vaguas por parte de algúns xogadores, sendo o millor sinónimo de que o millor o ano que veñen non estarán aquí, non saberemos. E bueno, pois moitos agradecementos e moitos parabéns tanto ao corpo técnico como aos xogadores, que nos diron un ano espectacular e bueno, pois ogallá o ano que ven sexa igual ou millor e nada, Dios dirá, non? Sí, unha primeira parte bastante igualada, non? E ao final, pois ese gol antes do descanso de Slavi, pois fíxonos moito dano e despois, como dixo Milito, o golazo de Losada no 53, pois acabou coas nosas esperanzas. O castigo foi o resultado, foi un pouco inxusto nese aspecto, porque despois o Unionista seguiu apretando e o 4-0 é abultado, a vitoria pois merecida, obviamente. Xa dicía o adestrador Pons na ida que non esquecera o 4-0 que lle endosara Club Deportivo Arenteiro en Espiñedo, e así o demostrou durante o partido, alientando os seus, incluso vendo o partido pola televisión, na realización víase como no desconto, co partido xa completamente sentenciado, unha contra de Unionistas, un pase malo que non permite aproveitar esa oportunidade no medio do campo, e Dani Ponz como que se lamenta de xeito moi airado, non? Estaba claro que tiñen unha consigna que era a de gañar e a de arrasar, en ese aspecto, pois, honor a Unionistas polo bo partido que fixo, por parte de en clave Clube Deportivo Arenteiro, pois bueno, un final de tempada que obviamente deixa un regusto amargo, pero que non pode empañar o que para min é unha campaña absolutamente insuperable e penso que é de matrícula de honra de 10 de 10. Sí, un pouco o que dicides vos, non? Para a mí sorprendeu o arranque do Arenteiro porque foi a por o partido totalmente desde o minuto cero e gozou de grandes ocasións, incluso moi tempranamente un longueiro, creo que foi de Vicente Esquerdo, e a mágoa que cando mellor estaba o Arenteiro, xusto antes do descanso, recibe ese 1-0 que creo que o mata ou acaba de matar. A partir de aí, pois pouco máis se pudo facer. O Arenteiro non lle entraba e o Unionistas entráballe todo. Que se lle vai facer e tocar a buscar esa participación na Copa do Rei mediante a Copa Federación, como xa fixemos o ano pasado. Eu teño aquí unha pregunta, vos ao mellor sabedes mellor. Está confirmado xa ao 100% que o Clube Deportivo Arenteiro vai intentar entrar á Copa mediante a Copa do Rei mediante a Copa Federación? Sí. Confirmado. Home, a ver, non o vi nunca papel, pero Eu dixo non o que teño tiña claro. que dicir. Ahora, que cambien de idea é outra cousa, pero a día de hoxe a idea é esa. Eu penso que terá moito que ver con cando entre o Arenteiro, me parece, porque como teña que entrar na fase territorial, non vexo No, pero claro eu creo que o Arenteiro xa entra na fase nacional, eh? Non sei, non o sei. Non sei Eu creo cal é. Eu creo que xa se entraría na fase nacional, o co cal creo que habería que pasar dúas rondas, se non me equivoco. Unha ou dúas rondas. Tres. Vai Tres? dar. No, pero para a final, senón para Pa semifinal, falo. Acórdate o ano que gañamos a Copa Federación. Primeiro creo que foi o Naval, despois o Zamora e logo o equipo canario, que non me lembro ahora do nome, que me perdonen. Panaderías Pulido. Exactamente. E aí chegamos á semifinal, que xogamos co Irún. E despois a final en Gran Alcira. Pode ser, pode ser. Serían tres. Pero Que o adestrador do Alcira era Dani Ponz, falando un pouco. Tá? Creo que non. Penso que non. É que aínda estuve en outro día, nos gañamos, creo que é o segundo ano de Dani Pons, non, en Unionistas. Pode ser. É que penso que é o segundo ano de Dani Ponz en Unionistas e gañamos a temporada pasada. Creo que deixou o equipo ese verán. Quéreme sonar, o mellor estou equivocado e non enganchou. dende o principio, pero bueno, independientemente, eso, que serían tres, bueno, Tes razón. Penso que sí. É que precisamente outro día falaba delo no outro grupo de WhatsApp e cotexei, no? Me parecía que era así. Pero bueno, nada, eu Con un grupo de WhatsApp non te refires a ese famoso grupo de WhatsApp, no, ou sí? No, Ah, no, no. no, ese famoso grupo de WhatsApp. É outro onde teño que aturar a moito deportivista, pero bueno, son outras cousas. E nada, eu, home, sería bonito volver a xogar, volver a intentar gañala e conseguir esa plaza do Copa do Rei, que aínda é máis apetecible que a que gañes coa clasificación en Liga, pero bueno, habrá que ver que pasa. Eu xa che digo, chegoume que sí, bueno, chegoume. Pois parece ser que esa idea dende dentro do club de que sí, o que non sei son as fechas, porque se cuadran agosto, pois prácticamente sería unha pretemporada, non? Sí, creo que en agosto, o último fin de semana de julio, o primeiro de agosto, me parece que arrancaría, pero claro, eso a mellor tamén se trastoca a planificación. Eu por eso preguntaba que si estaba confirmado ou non, porque eso marca claramente xa non só a planificación, pero a confección da plantilla tamén. Recordo que na primeira ronda rexional, de hai 2 anos, cando gañamos, foi contra o Rápido de Bouzas e coincideu ca festa do pulpo, co sábado, así que era o segundo sábado de agosto. Sí. Bueno, eso irase vendo. Bueno, non sei se queredes engadir máis do outro día, se queredes falar algún pouquiño do que foi o desplazamento, do que foi a previa, do que foi un pouco ali o convivir ca xente. Eu vinte moi ben, a verdade, Darío. Debiste Eh? pasar mal. Hai un vídeo que rula que se che ve ali moi contento na grada local. Ah, bueno, pois termo que pasar, porque non o vin. Non o viche? No. Pois ese sí que está no famoso grupo no que tú tamén estás. Ah, pois non o vin. Pero sí, a verdade que o pasei moi ben, tiña ali xente coñecida en terras salmantinas, e a verdade que nos acolleron desde primeira hora de mañá prácticamente, acolléronnos espectacularmente. E nada, vivimos a verdade que unha xornada de fútbol preciosa, ambiente antes do partido, ambiente durante o partido. A min convidaronme a ir á grada de Unionistas, animar desde ali, dende a grada de Unionistas animouse a Orenteiro, e pasei no pipa con eles dentro e despois fora do campo, pois máis incluso, máis incluso. E nada, a verdad que moito que dicir e pouco que contar. Sí, a verdade é que estuvo moi ben. Eu suscribo as palabras do coproductor, eu non teño moito máis que engadir. Pasei no teta, a verdade, como un neno. A pesares do resultado, claro. Imagínate se chegamos a gañar. Non sei se poderíamos facer hoxe o programa, Milito. Non o sei. Eu igual aínda andaba por Salamanca. Bueno, pois eso, non sei se queredes comentar algo máis do partido, algunha declaración, algún tema que vos sorprendeu, algo, non sei. Non sei se Do partido, obviamente, en clave deportiva, pois non hai moito que falar de Club Deportivo Arenteiro. O máis destacado que dixeche tú antes, ao final, ao término do encontro, pois esas posibles despedidas, non, de algún que outro xogador. Había así vaguas no ambiente, pero bueno, eran sinais contradictorios, non? Porque a min, obviamente, eu non estuve ali, pero chegoume de xogadores que estaban así bastante apenados, xogadores que non teñen contrato confirmado por o curso que ven, pero tamén xogadores que xa están renovados, non? Entón, pois, tampouco se poden tomar conclusións definitivas nese aspecto. Vos que estuvestes ali nun campo, non sei como se viviu ese pospartido inmediato ao término do encontro. Como era a atmósfera? Dalle tú aí, Darío. No, é que eu non o puiden ver porque me tiñan retido do outro lado do campo. Ah, ti estabas no outro lado do campo nese instante. Ah, pensei que Sí. foras no descanso. No, é certo, fun no descanso, volvín ao principio da segunda parte e xusto antes de pitar o final, 5 minutinhos antes ou así, foi no desconto, acórdome. Veu un amigo meu que tiña por ali e díxome que fora a disfrutar a festa con eles e que eles iban cantar a favor do Arenteiro, como así foi. E nada, xusto o pitido final pilloume do outro lado do campo. Vale. Entón, que era o que querías saber, Carlos, concretamente? No, como se viu desde a grada o momento ese, a atmósfera, a sensación que había, si se notaba que era unha despedida de certos xogadores, así un pouco a tónica general. Sí, home, hai algúns xogadores que, bueno, que xa non é que semellen claros, é que, ora, por exemplo, Vicente Esquerdo, non, onte xa se despediu, aparte deixa constancia de que non vai continuar, que seguirá sendo un seareiro máis, non, de Club Deportivo Arenteiro, alá donde vaya. E, bueno, dende aquí aproveito, pois, para desexarlle toda a sorte do mundo. Pero sí que había, pois, xa che digo, algunha bagua por aí, non sei se de emoción do momento ou por significar que fora o último partido, non vou dar nomes tampouco, pero bueno, sí que foi un momento de moita emoción. Todos os xogadores pasaron polo pasamaus, e bueno, pois, cada un cunhas emocións distintas, cada un cunha faciana diferente, pero bueno, está claro que moitos deses xogadores xogaron por última vez coa camisola de Club Deportivo Arenteiro. O que está claro que se poden mirar para atrás esta temporada coa cabeza ben en alto a pesar do 4-0 do outro día, co orgullo do obxectivo cumplido e do traballo ben feito. E nada, agora un pouco o de sempre, non? O ser un equipo das nosas características nunha categoría na que xa hai estruturas moito máis profesionalizadas, pois obviamente non estamos en condicións de competir en términos de contratos e ofertas salariais, entón pois vai tocar reestruturar o equipo, é algo que máis ou menos xa tiñamos contado con iso, que xa pasou un pouco no verao pasado, pero eu quería destacar que máis importante este ano, porque a primeira temporada en Primeira Federación viñamos cunha inercia moi boa, non? De dous ascensos en 3 anos, con esa dinámica positiva, e esta segunda temporada pois vai ser absolutamente capital para ver se o proxecto de Clube Deportivo Arenteiro ten futuro en Primeira Federación ou non. Entón, pois, vai ser un verao moi movido nas oficinas en Espiñedo, xa o está sendo estes días, non? Porque, como dixo Milito, xa se anunciaron baixas e cónstanos que hai xogadores que pois que non anunciaron todavía, pero que xa prácticamente non se conta con eles na negociación por ofertas de outros equipos que non se poden igualar. Entón, pois o traballo empeza desde xa, non? A dirección deportiva. Bueno, iba a dicir a dirección deportiva, hoxe ese un panfleto local, pois tamén parece que eso tamén está así un pouco, non? En negociación, non? Entón xa non é só os 11 do campo, senón tamén un pouco dirección deportiva, corpo técnico, bueno, para isto parece que somos un pouco máis optimistas en que vai haber unha continuidade moi clara con respecto a este ano, bueno, pero nunca se sabe, non? Sí, estará por ver a ver o que vai sucedendo e bueno, esperemos que sexa o mellor tanto para eles como para Club Deportivo Arenteiro. Bueno, non sei, Darío, se queres comentar algunha cousiña máis por aí. No, eu non, eu pouco máis hai que contar. Bueno, pois se tal vamos pasando xa un pouquiño a seguinte parte, non? Despois de falar deste último partido de Liga. Ou podes pinchar a clasificación, se queres, ou non sei. Ou vámonos a un descanso e pinchala despois, cando pasemos o convidado. Sí, casi vai ser mellor, esperamos polo combinado e pinchamos a clasificación, ou queres empezar co primeiro sorteo, Milito? Como vexas. Se queres metelo xa polo medio. Eh? Sí, se queres metelo polo medio. Cuidado, sorteo. Queredes empezar co primeiro sorteo ou Podemos facer o primeiro e darlle un aperitivo á xente e logo. Mentres organizas a logística do sorteo, Darío, vou ler un comentario de Daniel Ponz en YouTube, que di: "Un placer conoceros el otro día". Jejeje. Hasta coñecimos o gran Dani Ponce, eh? Verdad, Darío? Sí, intercambiamos unhas sabias palabras co adestrador. E aparte que o conocistes no ambiente no que se conocen as persoas, non? Non que se forxan as grandes amistades, que é de noite cun vaso na man. Sí, a verdade é que estivo moi ben, estivo moi ben. Eu vin, un tipo con moito vin un tipo con fotos. moito carácter, con moita carisma e moi ben, a verdade. Sorprendeume moito, eh. Bueno, dámoslle aí entonces o sorteo antes de darlle paso aí a Rubén. Veña, pois Veña, imos pois dalle con aí. ese sorteo de Tropas de Flores. As noites de festa en verán que non volverán. O pulpo das 10 da mañá, ás 4 a currar, pra gañar o pan, e a noite probar e volta a empezar. O Sanfe perdendo as chaves, pois nós buscando con el, que nisto, neno, xa sabes, cada quen co seu papel. Non foi por subir o nivel, non había moito que facer, pero non tiñamos cabeza como non tiña Carlos Daniel. Noites bailando no son, bailando xa boca Luca. Fixeron unha canción, iso xa non me preocupa. Problemas do corazón, con mano Pita Shizuka. Only peace and love, escoitando ya Don Izuka. Solo quero volver, xuntarnos todos na concordia. Inda que temos na guerra, teño o respaldo do sol ya. Cuidao que ven a secreta, mellor que chante la historia. Non coman caldos de reis, que a cousa se puxo seria. 600 euros prestado, un de cada lado, e a cousa seguiu, a hipotecaos, a fer non as deu, tampouco as pajou, e logo creceu, o río creceu, cada un po seu lado, tan desperdigaos, onde están os meus? Eu quero volver, quero volver, eu quero volver, quero volver. Volver ás tardes nos ríos, corpos mollados, o frío, capachos roubados en nío, o puto sonío da birra o brindar. As noites de festa en verán que non volverán. O pulpo das 10 da mañá, ás 4 a currar, pra gañar o pan, e a noite probar e volta a empezar. Recordo as tardes no río, os corpos mollados, o frío, capachos roubados en nío, o puto sonido da birra brindar. As noites de festa en verán que non volverán. O pulpo das 10 da mañá, ás 4 a currar, pra gañar o pan, e a noite probar e volta a empezar. E volta a empezar, a empezar, e volta a empezar, volta a empezar. Buah, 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 buah. E volta a empezar. Bueno, pois nada, xa estamos de volta, vamos facer o sorteo das rifas de Tropas de Flores. Bueno, vamos a explicar moi rapidamente, de forma moi sinxela, vai pinchar ahora na pantalla Darío todos os números que foron vendidos nesta rifa. Van entrar evidentemente todos no sorteo, salirán á dereita e descomprobar que van salir tres números por orden, o primeiro, o segundo e o terceiro. O primeiro será o número que gañe a camiseta firmada por os xogadores do Club Deportivo Arenteiro. O segundo será o que gañe a cena para dúas personas no Bar Paco. E o terceiro e o último número será o gañador da sesión de fisioterapia en Clínica Fisaude, vale? Entonces, bueno, moi sinxelo e non ten moito máis ciencia. Telo preparado xa, Darío? Sí, dame un minutiño, Milito. Doucho, non te preocupes. Vamos a ver. Participaches nesta rifa, Darío? Creo que cousas privadas, Milito. Que queres saber a resposta de verdad? Sí que a quero saber. Porque se participaches e non gañas, sorprenderíame bastante. Hombre, a ver. Hombre, a ver. Estarme poñendo o listón xa moi alto, Milito. Sí, non sei, non. Vale. Bueno, telo aí xa a punto, non? Témolo en pantalla. Vale, perfecto. Bueno, dá ti os gañadores, porque eu a miña vista xa pouco a pouco vai Vale. En retroceso. En pantalla, bueno, vou poñer todo, estos foron todos os números que se venderon das rifas, vale? Exactamente. Vale, pois o número... Hai un redoble de tambor ou algo de tensión, non? Os tres números premiados, recordamos, a primeira cal era, Milito? Van salir por orden. Camiseta de Club Deportivo Arenteiro. Firmada polos xogadores. Exacto, firmada polos xogadores. Segundo, cena no Bar Paco para dúas personas. E terceiro, unha sesión de fisioterapia na Clínica Fisaude. E os números premiados son o 1371, que levará a camiseta do Club Deportivo Arenteiro, o 379 levará esa cena para dúas personas no Bar Paco, e o 1306 que levará ese ben querido masaje. Non digas masaje que se nos enfadan os fisioterapeutas. No, bueno, vais a enfadar o fisioterapeuta. Pero non era o que poñía, pero era eso que poñía. Xa, por eso, sí que poñía, verdade, moi malamente posto. Bueno, pois unha sesión de fisioterapia. Que senón os profesionales se enfadan. Sí. Bueno, pois sí, señor. Noraboa aos agraciados. Noraboa, exactamente. Que se poñen en contacto con Tropas de Flores. Exacto. Ou co Bar da Cantina. Con nós, exacto, e derivamos. Vale, bueno, pois pasamos ao siguiente. Exactamente. Pois o siguiente que é? O siguiente que é, Milito? Pois o siguiente que temos con nós hoxe o placer que o tivemos a principio de temporada nese primeiro partido, nos seus primeiros programas de principio de temporada, da casa, o primeiro partido da casa, exactamente. Falábamos un pouco daquelas, desa posible clasificación, de como era a primeira ref, el que sí que conocía moito máis que a nós por experiencia, e quixémolo traer, como non, este último programa, e hoxe está con nós dende La Rioja Rubén Domingos, que tal? Buenas noches, como estamos? ¿Qué tal, chicos? Muy buenas, ¿cómo estáis? Pues aquí estamos. Felices de la vida. No es para menos, desde luego. Felices de la vida y ya casi no queríamos que se acabara la temporada, sinceramente. Pero bueno, sí que es cierto que tenías tu razón cuando comentabas la última vez que estuviste aquí, que incluso hablábamos y debatíamos de la posibilidad de un playoff, y sí. Tú decías, creo que se le va a hacer un poquito larga la temporada, y sobre todo por el calendario que tenía al final Club Deportivo Arenteiro. Sí que parece que, aunque no ha bajado el nivel mucho futbolísticamente, creo que sí que se le hizo larga como opinabas en ese momento. Bueno, creo que vosotros lo conoceréis mucho mejor que yo, pero salvando las distancias, por supuesto, igual le ha pasado algo parecido a lo que ha hecho el Racing de Ferrol en segunda división, que estuvo durante mucho tiempo ahí en esos puestos de playoff y que finalmente pues, no le ha dado, no era una plantilla diseñada para esto, ni muchísimo menos. Ha sido una pena que no haya entrado en Copa del Rey en las últimas semanas, pero bueno, pues yo creo que entraba dentro un poco de la lógica, ¿no? Te iba a decir que me recuerda un poco a la temporada de la Sociedad Deportiva Logroñés el año pasado, pero aquí en Logroño, por ejemplo, nunca se llegó a pensar de verdad en un playoff, sí, en la Copa del Rey, porque de hecho la perdiste la última jornada ante el Nastic de Tarragona, pero bueno, creo que son dos ejemplos bastante cercanos de lo que han sido las temporadas de uno y otro equipo. Y bueno, pues no me quiero poner lo peor ni muchísimo menos, pero después de un año tan bueno, pues bueno, es más complicado, ¿no? Todavía, no te digo repetirlo al año siguiente, sino de verdad hacer un buen proyecto el próximo año, ser conscientes de que no va a ser fácil, de que habrá que redoblar esfuerzos y bueno, es que es lo que hemos vivido en este último tramo de competición. Descienden 5, que son muchos, y cada año que pasa el nivel de esta categoría es mayor. ¿Y te acuerdas de los 5 que habías puesto en la porra de descenso? ¿Te acuerdas de lo que habías puesto ahí? Pues mira, recuerdo, bueno, a mitad de temporada sí que he hecho un vistazo a la predicción. Uh-huh. Habíamos comentado aquí cuando fuera el partido. No iba muy desencaminado, creo que he ido un poquito peor ahora, ¿no? Al final de la temporada. No recuerdo todos los que puse. El Teruel seguro que sí. El Cornellá creo que estaba también. Uh-huh. Y el Tarazona creo que era otro que al final se ha salvado. Y no sé si llegué a meter al Sestao, al Fuenlabrada. Creo que el Rayo Majadahonda podría estar también. Pero ya digo que es de memoria. Lo de arriba lo tengo un poco más claro. La Cultural estaba tercera, por ejemplo, con Ponferradina, Nastic de Tarragona, Deportivo. No sé si habré acertado 4 de 5 ahí arriba, pero bueno, un poco en esa línea. ¿A quién habías dado de campeón? Uf, pues creo que fue el Depor, sí. Sí, yo creo que también. Me suena que también. Creo que fue el Depor y el segundo creo que era el Barça, me parece. Pero es que ahora no lo tengo claro, o sea, no lo tengo claro. Sí, el Depor sí que creo que sí que lo habías puesto de primero. Y bueno, no sé qué te ha parecido esta temporada de Primera Ref. ¿Te ha parecido mejor que la anterior? ¿Diferente? No sé, cuéntame tus sensaciones, Rubén. ¿Qué te ha parecido esta temporada en Pues líneas generales? Sí, bueno, pues que ha habido varias sorpresas, ¿no? No por el ascenso del Deportivo, pero evidentemente en el mes de enero, que es un partido muy recordado por la afición de la Cultural, creo que es un 7 de enero, si no recuerdo mal, la visita del Deportivo de La Coruña a León. La Cultural gana y, si no sale de ese partido líder, sale a un punto del liderato, una cosa así. Justo empieza el fin de semana siguiente la segunda vuelta y creo que el Deportivo no ha vuelto a perder ni un partido desde el mes de enero y la Cultural entró en barrena, creo que acumuló 9 o 10 jornadas sin ganar. Yo sí tenía, no sé por qué, la pedrada de que el Lugo se le iba a pegar este año, era una sensación personal, y lo que no esperaba ni mucho menos era lo del Sabadell. Pero vamos, Yo creo que nadie. Una de las maneras, y más después de ese mercado de invierno con futbolistas de verdad muy potentes de la categoría. De hecho, recuerdo, llega a Las Gaunas en el mes de febrero después de tres victorias seguidas, saca un empate el equipo de Oscar Cano 1-1, se adelanta la Sociedad Deportiva Logroñés y empata al Sabadell a los 4 minutos. Bueno, yo veía que después de esa dinámica el equipo iba a tratar de salir de ahí, ¿no? Encadenar un poco esas dinámicas que han tenido en la segunda vuelta, pues viene el Sestao, viene el Teruel, viene el Tarazona, pero no ha terminado de salir y, bueno, pues son ese tipo de equipos, de plantillas, también de masas sociales, que cuando no estás diseñado para eso y te ves ahí metido de verdad, pues para mí es la gran sorpresa de la temporada. Lo del Arenteiro está sobre dicho ya. Para mí ni en el grupo 1 ni en el grupo 2 hay nada parecido, pero lo del Sabadell es especialmente sorprendente, teniendo en cuenta además el nivel que puede haber en ese grupo la próxima temporada, porque hablamos siempre del grupo catalán, ahora que estamos muy metidos aquí en La Rioja con la Unión Deportiva Logroñés en Segunda Federación, es que el grupo 3, que a priori siempre es el más fuerte, que es la cantinela de todos los veranos, porque, por ejemplo, en el grupo 4 se han metido en la final los cuatro equipos del grupo 4, en este caso Yeclano, Orihuela, el Marbella, y al final en el grupo 3 es que el Sabadell se va a encontrar con el San Andreu, se va a encontrar con el Badalona Futur, se va a encontrar con el Europa, con el Lleida, posiblemente con el Atlético Baleares y al final el que ascendió del grupo 3 del grupo catalán fue un valenciano, que fue el Hércules, por lo que, pues, no va a ser fácil, no va a ser fácil que el Sabadell recupere la categoría la próxima temporada. No, nada, es un grupo durísimo, la verdad, súper duro. Y no sé, Carlos, ¿tienes ahí algo para Rubén que quieras debatir con él, comentarle? No, o sea, básicamente, pues agradecerle que venga hoy aquí con nosotros, ¿no? Porque, como bien dijo Milito antes, pues fue la primera, digamos, persona que nos dio un voto de confianza aquí, ¿no? A este humilde proyecto, que en verano poco más nos juntábamos tres o cuatro mal y de noche y tú viniste ahí, entonces pues muchas gracias y una pena, ¿no? Esa temporada así un poco caótica de la Sociedad Deportiva Logroñés, ¿no? Que ya empezó así un poco mal y luego con los sucesivos cambios de entrenador pues tampoco se pudo cambiar la dinámica, desafortunadamente para los intereses del cuadro de Las Gaunas. Sí, fíjate que casi el último rayo de luz que se vio en Las Gaunas fue la victoria ante el Arenteiro, ¿no? Ese 1-0, el gol de Ferni, bueno, ahí ese punto de inflexión, ¿no? Con el que soñaba la Sociedad Deportiva Logroñés desde hace muchas semanas, no terminaba de llegar la victoria y, bueno, pues lo que has comentado tú, ¿no? Al final es un equipo que ha tenido muchos problemas, el equipo que menos goles ha marcado de todo el grupo 1, el segundo que más ha recibido solo por detrás del Sabadell. Un dato que hemos repetido muchas veces durante toda la temporada: Jordi Escobar ha hecho 11 goles en Liga, pero es que durante un tramo amplio de la segunda mitad de la temporada, para encontrar a alguien que hubiese hecho más de un gol, tenías que irte a los dos de Rubio, que se rompió el cruzado en la primera parte de la temporada, y los dos de Tony García, que ya no formaba parte del equipo. Es decir, más allá de los 8 goles que llevaba entonces Jordi Escobar, para encontrar al siguiente goleador que pudiese tirar de él Larrazábal, tenías que irte a 6, 7, 8 jugadores que habían marcado un gol. De Jordi, vas a los dos de Rubio, a los dos de, en este caso, de Tony García, y a otros dos, después del último en Tarragona de Imanol Ezcurdia. Llegó un director deportivo de la mano de un entrenador, apuesta personal que dura 7 jornadas, apuesta por un técnico sin ningún tipo de experiencia en la primera federación. Y después de la llegada de Larrazábal, que quizá por nombre, por trayectoria, el año pasado un playoff en segunda federación en el Guernica, podía ser la apuesta más fiable, entre comillas, más normal de las tres, pues casi es la que peor te ha salido. Ha ganado 3 partidos de 20, dos de ellos en las dos últimas jornadas con el equipo matemáticamente descendido. Ha habido épocas de cantar muy poquitos goles, pero 14, o sea, 4 en los últimos 15 partidos antes de estos dos últimos encuentros, bueno, una cosa así. Y al final nos queda la sensación de que nombre por nombre, futbolista por futbolista, este equipo tenía más de lo que ha demostrado, pero al final, cuando no eres capaz de demostrarlo, pues de poco me sirve competir bien durante 80 minutos y en 10 minutos malos tiras todo el trabajo por tierra. Entonces, bueno, pues un descenso asumido desde hace mucho tiempo, incluso cuando no era matemático el club estaba trabajando ya en un escenario en segunda federación. Puede caer Carlos Pouso por aquí, que estaba en el Calahorra, es uno de los futuribles, pero bueno, pues como cada año en la Sociedad Deportiva Logroñés, verano de reconstrucción total, que seguirán seguramente muy poquitos futbolistas y bueno, el objetivo es volver la próxima temporada a Primera Federación, pero no va a ser fácil. Rubén, y ya desde una pregunta así más filosófica, tú que seguramente has estado en contacto más tiempo que nosotros con la categoría, ¿cómo ves el futuro, ¿no?, de esta primera federación, no solo desde un prisma de viabilidad económica, pero más bien comparándola con la antigua segunda B, si piensas que las cosas van a mejor, si piensas que realmente en el buque insignia de la Federación Española de Fútbol hay un inmovilismo y hay un fallo de concepto, porque parece ser que, no sé muy bien ahora cómo está el asunto, pero había el run run este de que los derechos televisivos este año estaban, el dinero, ¿no?, asociado a eso, pues que brillaba por su ausencia y que los equipos no estaban viendo el dinero en el momento en que correspondía. Entonces no sé muy bien cuál es tu visión acerca del futuro de esta categoría. Mira, el futuro económico, yo tuve al presidente de la Sociedad Deportiva Logroñés el lunes después del descenso en Tarragona y una de las preguntas fue, bueno, el equipo riojano tiene prevista la Asamblea General Ordinaria, Club de Socios, el miércoles de la próxima semana. Y no lo sé ahora, pero hace 2 semanas no sabía, el club no sabía lo que iba a percibir por derechos televisivos, que para este tipo de clubes pues es una cuantía económica bastante importante a la hora de cerrar el ejercicio de la temporada, si hay pérdidas, si no hay pérdidas. Evidentemente, después de un descenso, a priori habría pérdidas, ¿no? Y no por el descenso, sino porque al final has tenido que prescindir de dos entrenadores, de un director deportivo, de varios futbolistas que cortaste en su momento. Bueno, como la federación está como está, imagino que la primera federación no sea ni mucho menos su principal preocupación, pero lo que está claro es que hay mucho más nivel del que había en la antigua Segunda División B. Ya no porque al final esto es una cuestión de futbolistas, más allá de que haya 80 equipos, pues ahí están las cuentas: 40 equipos por 23 futbolistas por plantilla, no caben todos. Del año pasado, el ejercicio que hicimos, cuando desciende la Unión Deportiva Logroñés, muy poquitos se encontraron acomodo en Primera Federación al año siguiente. Algo muy parecido me temo que va a pasar con la Sociedad Deportiva Logroñés y se está incrementando el precio del futbolista. Hay menos huecos y al final los clubes tienen que pagar más por esos jugadores. Dependerá un poco también de qué equipos, ¿no?, asciendan en este caso de la segunda federación. Bueno, no sé qué proyecto tendrá el Ourense, no lo sé, no tengo ni idea. No sé a qué se podría parecer. Ha ascendido. dos filiales como el Sevilla Atlético, como el Bilbao Athletic, podría subir el Betis Deportivo. Personalmente me gustaría que ascendiese el Pontevedra. Estoy seguro de que la Unión Deportiva Logroñés o el Marbella, cualquiera de los dos que ascienda, sinceramente no creo que diseñen un proyecto para salvarse y ya está. Bueno, al final depende un poco de cuál sea la composición de la categoría, ya con tres descendidos también del fútbol profesional, pero lo que está claro es que en el capítulo 4.0 de la Primera Federación se va a pagar un poquito más que en el 3.0 y ojalá el nivel siga subiendo, ¿no? Evidentemente, desde la federación sí que se han llevado a cabo una serie de medidas, el tema del césped artificial y, bueno, pues una serie de cosas que muchos clubes han tenido que adaptarse. No sé cuáles pueden ser los próximos pasos, pero por resumirlo en una línea, yo espero más nivel y contratos más caros para los futbolistas, que el gasto en primera plantilla de los clubes sea superior al de esta temporada. Bueno, veremos a ver qué va deparando el asunto. Yo te quería preguntar, Rubén, por nombres propios. Te quería preguntar si se sabe ya algo en Logroño sobre el futuro de Jordi Escobar, sobre todo, que es el jugador más destacado, evidentemente. Y luego si crees que hay algún jugador que, pues mismamente, Clavalenteiro, que se pudiera fijar en algún jugador de ese de Logroñés y que sea válido para la plantilla de Javi Rey, no sé, algún caso como el de Mani o algún jugador del estilo. Bueno, Jordi Escobar es el mejor futbolista de la plantilla. Prácticamente en el primer amistoso nos dimos cuenta. A mí me sorprendió mucho su fichaje cuando vi que había recalado en la Sociedad Deportiva Logroñés. Es verdad, después de un año con una lesión de tobillo, de prácticamente un año en el dique seco. 11 goles, que es una cifra extraordinaria dentro de la temporada que ha hecho el equipo. Creo que la Sociedad Deportiva Logroñés ha hecho 26 goles, por lo que es prácticamente un 50%. Yo creo que no va a tener fácil colocarse en segunda división. Creo que no lo va a tener fácil. Hay muchos delanteros con más cartel para jugar en segunda división. Pero si yo el año pasado esperaba a Raúl Llona en un equipo que estuviese diseñado para pelear por el playoff de ascenso, yo espero algo muy similar en Jordi Escobar. Creo que es un delantero que tiene un valor añadido y es que el año que viene sigue siendo sub-23, con lo que se cotizan este tipo de futbolistas dentro de la categoría. Es que cualquier equipo que se os pase por la cabeza con aspiraciones de ascenso la próxima temporada o de estar cerquita del playoff puede llevarse perfectamente a Jordi Escobar. Otros futbolistas de segunda fila que puedan recalar, por ejemplo, en un Arenteiro. Creo que Adrián Cova seguiría siendo sub-23, un lateral derecho venezolano que ha hecho una bastante muy buena temporada, que el año pasado ascendió a Primera Federación con el Recreativo Granada. Y creo que Óscar Fernández, extremo diestro, muy diestro, siete a la espalda, también podría ser una opción muy interesante, la verdad. Más allá de esos futbolistas, creo que al resto les va a costar encontrar acomodo en Primera Federación. Yo tengo por ahí varios nombres en la cabeza, los Imanol Ezcurdia, Ander Iru, Adrián Tres Palacios, con pasado en canteras muy importantes, que les pueda abrir la puerta a encontrar sitio otra temporada en Primera Federación, pero el resto creo que lo van a tener complicado. El de Mani es un nombre interesante, aunque es un futbolista que rinde también en un contexto de partido muy determinado. No sé si, Emilio, decías Mani porque hizo un gran partido ante el Arenteiro. Me acuerdo de eso. Imaginaba que sí, ¿no? Es que si no fue el mejor de la temporada, el mejor fue seguro el de la Cultural, 2 semanas antes o 4 en este caso contra el Arenteiro. Creo que sí que rayó un gran nivel y, bueno, es un futbolista que necesita esa confianza del técnico también para rendir bien, que quizá no es del todo fuerte a nivel mental, nos contaban dentro del vestuario, y que es un lateral zurdo que ha jugado el 85, el 90% de los minutos esta temporada por delante de un lateral, pero bueno, pues es un jugador de esos que ya no quedan, ¿no? Que encara y se va, que dribla, de regate en corto, de marcharse en largo, y es verdad que tiene condiciones para hacer muy buenos partidos como los ha hecho, quizá no esa regularidad que se necesita, pero sí pueden ser un poco los dos nombres más interesantes, en ese caso Cova, Mani y Oscar. Como te digo, Jordi Escobar pues está fuera de categoría y yo sí que tengo una curiosidad especial por ver dónde acaba ese futbolista, teniendo en cuenta que es sub-23. Pues claro que sí. Yo, la verdad es que a Escobar lo veo en el fútbol profesional, sobre todo por el físico que tiene. Ya Podría ser, sí. Fuera de los goles que pueda marcar, tiene un físico que para mí es un auténtico espectáculo. Y ahora te quería preguntar por Clave Arenteiro. No sé si has visto mucho al equipo, más allá de los partidos contra el Logroñés y seguramente que alguno que habrás visto por ahí, pero me gustaría que hicieras un pequeño balance de la temporada del club y qué jugadores te han sorprendido, qué opinión tienes de su cuerpo técnico, no sé, un poquito que me cuentes qué sorpresas positivas has tenido con este equipo. Pues mira, os lo comenté por privado porque hablé con él en la radio. Me pareció un tipo excepcional, el míster que tenéis, un tipo súper normal, una persona de verdad de estas de fútbol de toda la vida, alejada de los focos, que se puede tener con una conversación con él también fuera de micrófono. Y recuerdo, claro, porque fue la segunda jornada de liga, yo preparando el scouting de los futbolistas del Arenteiro para la narración, para el carrusel. Yo encontraba futbolistas casi todos procedentes del fútbol gallego, del Ourense, había muchos, del Compostela y del Rápido de Bouzas y demás, con pasado ya en el club de 3, 4 temporadas, por lo que, bueno, pues un ejemplo también de que muchas veces las categorías está muy bien y las categorías están ahí, pero quizá no son tan diferentes, ¿no? Los futbolistas por competir un año en segunda federación cuando pueden hacerlo, como hemos visto, realmente bien al año siguiente en primera federación. Quizá me ha llamado la atención las bandas, ¿no? Claro, yo ese partido que hicimos la jornada 2, aquel centro de Marquitos, aquel remate de semivolea de pibe, digo, ¿qué es esto? Luego es verdad que no hubo suerte con las lesiones, le tenía fe a Esquerdo porque le conocía de su etapa en el Valencia y creo que ha hecho un buen trabajo, ¿no? Por lo que he podido leer. También lo mejor del equipo. Sí, también el tema de la portería, que bueno, pues quedará para la historia. El tema de Diego, ¿no? Y de Pablo Brea. No recuerdo el nombre, si te digo la verdad, del preparador de porteros. Diego Rivas. Diego Rivas. De Diego Rivas, eso es. Bueno, pues fíjate lo que supone para vosotros, ¿no? Ir a Riazor a ver a vuestro equipo, silenciar, ¿no? Riazor de alguna manera. Es que ha sido una temporada que es que os la dibujan en agosto y no creo que hubieseis firmado algo parecido. Ni de broma, por los puntos que ha sacado el equipo en campos complicadísimos. Es verdad que yo le daba cierto margen al Arenteiro porque sí que esperaba que este equipo sumase muchos puntos en casa. Y bueno, te puede. Luego es verdad que el míster en la radio, Javi Rey, nos decía que incluso el mal estado del césped perjudicaba lo que el Arenteiro quería proponer, ¿no? Que no era ir allí con un par de calderos de agua para embarrar el campo y jugar a otro fútbol para contrarrestar las virtudes de otros equipos que pudiesen tener más talento. Y es que este equipo, pues yo les recuerdo una muy buena imagen en el Reino de León con opciones de empatar prácticamente hasta el final, un empate a 2 en Zubieta, creo que perdía el Arenteiro, ¿no? 2 goles a 0, también dándole la vuelta al partido y, como te digo, pues puntos importantísimos en campos muy complicados que hablan muy bien del equipo y por eso te digo que evidentemente hay que disfrutar y hay que darle valor a lo que ha hecho el Club Deportivo Arenteiro. No sé, vosotros lo sabréis mejor. También me gustaría preguntaros qué perspectivas de futuro hay. En estos casos se suele decir: te van a desmantelar el equipo o va a ser difícil renovar a determinados futbolistas. Bueno, no sé también cómo está ese panorama, pero desde luego para el año que viene pues hay que acertar, hay que ser conscientes desde el minuto uno que la permanencia es el objetivo y tampoco pedirle al club objetivos que no puede alcanzar, ¿no? Evidentemente, desde el minuto uno el objetivo debe ser la permanencia y si luego calcas ojalá una temporada como esta, pues ya se verá. Sí, mejor que mejor. No sé, a ver, el tema de jugadores, Vicente aún se despidió ayer en sus redes sociales. No es oficial, evidentemente, pero bueno, su frase final del texto fue dilapidaria, que es que seguirá siendo un seguidor más de Club Deportivo Arenteiro. Entonces, es un jugador. Entonces, todos los jugadores que tenemos en mente, los Chacón, los Pibe, Vicente Esquerdo, bueno, alguno más por ahí, pues parece ser que tienen, si no los dos pies fuera, un pie y medio, ¿no? Al final, pues es el peaje que hay que pagar, ¿no? Por hacer una grandísima temporada. Y las perspectivas de futuro, pues yo entiendo que sea la consolidación en la categoría, un proyecto ambicioso que como, bueno, ambicioso en el sentido de estructura, ¿no? Que es lo que lleva reclamando el presidente durante estas últimas semanas con unas elecciones de por medio en las que solo hubo él como candidato y remarcó y dejó claro lo de estructura. Lo que quiere es que dentro de 4 años esté él o esté otra directiva, pues que haya una base, un club por lo menos semi-profesionalizado en cierto modo, porque evidentemente a día de hoy no lo es. Por desgracia se ha subido mucho más rápido de lo que ha crecido el club desde dentro y creo que el objetivo pues es ese, no es otro que consolidar la categoría, intentar hacerse un huequito poco a poco en esta primera federación y salvarse, evidentemente. ¿Cómo está el tema del 9, por ejemplo? Porque sale Miku, ¿no? En el mercado de invierno llega Cristian Santos, que no lo ha hecho, bueno, no sé, a la Cultural le marcó, por ejemplo, nada más salir al campo prácticamente. Y por ahí está Manning, Gonzaga, ¿verdad? Manning, Está Iván Ramos, ¿puede ser? Iván Ramos parece ser otro que también se despidió ayer desde su Instagram, no parece que vaya a continuar, pero bueno, de momento oficial no hay nada, pero sí que se prevé un cambio de entre 10 y 15 jugadores seguramente. Es mi apuesta, vamos, no sé mis compañeros qué opinan, pero es lo que parece que va a suceder. Sí, no, sin duda, me refiero. Del mercado, imagino. Dale, chicos. No, que está claro que va a haber unha reestructuración importantísima y decía antes de que entrases tú, Rubén, que encima la temporada que viene es una temporada capital para descifrar si el proyecto del Arenteiro es viable en Primera Federación o no, porque venimos de dos ascensos en 3 años con una dinámica muy positiva en la que la pelotita entra, todo sale bien y quieras que no, en el fútbol tiene esa componente de inercia, ¿no? De dinámica, casi de duende, ¿no? Y ahora este año, después de ser capaz de mantener la categoría, pues ver si el equipo es capaz otra vez de permanecer en primera con un proyecto deportivo que va a incluir probablemente más de 10 jugadores nuevos, pues va a ser un verano movido en las oficinas en Espiñedo, ya lo está siendo estos días. Ya lo está siendo, sí. Y el año que viene, pues ya te digo, un año que no va a delimitar el futuro a corto plazo, pero sí que va a ser importantísimo. Este año, ¿creéis, por ejemplo, que la temporada en Primera Federación ha servido pues para que el club crezca de alguna manera? No sé si en cuanto al número de socios, de patrocinadores, por supuesto que sí, seguro en cuanto al presupuesto, pero en cuanto a la captación de jugadores de cantera, no sé hasta qué punto le puede restar protagonismo, entre comillas, la llegada de un equipo tan cercano, ¿no?, en lo geográfico como puede ser el Ourense. Recuerdo que hablaba con Emilio en los primeros meses de temporada el tema de esa grada, ¿no?, que iban a levantar, porque yo, por ejemplo, sí recuerdo que el paso de la Cultural por segunda división sí que dejó un bagaje importante en muchas cosas, aunque durase solo una temporada. No sé, más allá de lo clasificatorio, del temporadón que ha hecho el equipo, ¿en qué notáis vosotros que el Club Deportivo Arenteiro, por ejemplo, no es el mismo que hace un año, más allá de que compitiese en una categoría o en otra? Pues yo creo que precisamente el cambio lo va a dar ahora, una vez que se asentó o se pudo asentar por lo menos durante un año más en la categoría. ¿Ha habido algún arreglillo, por ejemplo, en Espiñedo, Darío? ¿Durante la temporada se ha llevado a cabo algo? ¿Hay previsto algo? La pintada y limpieza de la fachada. Y poco más, poco más. Creo que todo el mundo sí que esperaba un cambio grande o por lo menos mucho más importante de lo que realmente fue. Sí que, por ejemplo, en el césped, pues se consiguió sobre todo en este último tramo de temporada mantener un césped en muy buen estado. Que no digo que fuese así durante toda la temporada, pero sí que, bueno, pues parece que probaron con diferentes empresas, con diferentes fórmulas y que se acabó dando con la clave. Pero creo que ahora el Arenteiro tiene una temporada, la que viene ahora, quizás aún más complicada, ¿no? Porque esta Sí que es cierto que se mantuvo en lo deportivo bastante estructura de segunda red y ya vimos el resultado. Y ahora creo que sí, este año sí que va a haber como dice Milito, un cambio de 10, 15 jugadores que sí que me parece que va a ser muy, muy, muy complicado, pues más que complicado, inesperado, ¿no? Porque hasta ahora conocíamos los jugadores que teníamos o la gran parte, la estructura principal, y ahora pues dependeremos un poco de ese mercado de fichajes. En lo institucional, creo que quedarse en esta categoría un año más va a dar un cambio. Tuvimos elecciones hace un par de semanas y yo creo que todo el mundo vio que, como decía Milito, que lo que creció deportivamente no creció a la misma velocidad institucionalmente. Evidentemente, un equipo de primera ref no lo pueden llevar entre dos, tres personas. Cuando hablo de dos, tres personas es todo el club, no hablo de solo la parcela financiera o solo la parcela deportiva, hablo de todo el club. Gestionar merchandising, gestionar entradas, gestionar protocolos, gestionar seguridad, gestionar fichas, gestionar viajes. Viajes. Eso es totalmente inviable que lo gestionen entre dos o tres, dos, tres personas a lo mucho. Entonces creo que sí que ahora en esta asamblea de final de temporada que se va a presentar una nueva directiva o, bueno, o la ampliación de la directiva que teníamos hasta ahora y que veremos hasta qué punto va a crecer el club a partir de este año. Y ya para acabar, que no, casi no hablé del tema Primera Federación, brevemente, yo creo que para el año el Arenteiro en este caso tiene una buena oportunidad porque creo que, a ver, veremos cómo dividen los grupos, pero creo que va a haber menos, digamos, transatlánticos que lo que había este año. De segunda división, aparentemente no baja ningún Málaga, ningún Deportivo, ningún Ponferradina, que juegan evidentemente en otra liga, pero en otra liga con el resto de clubes. Ya no hablo con el Arenteiro, porque con el Arenteiro prácticamente el 95% de los clubes juegan en otra liga. Es totalmente inalcanzable, pero sí que es cierto que esa diferencia de clubes como el Málaga, como el Deportivo, como incluso Castellón, creo que se va a equilibrar un poco, ¿no? Con el ascenso del Depor, el Castellón, veremos quién es el otro equipo que los acompaña y descensos de equipos como la Amorebieta, Villarreal B, Andorra, bueno. Sí, bueno, veremos. Depende un poco, ¿no? De quién termine descendiendo. A mí personalmente me gustaría otra vez la división norte-sur, aunque pueda haber un Arenteiro Andorra, que sería desde luego tremendo, pero más allá de la este-oeste que se dio el año pasado, pero bueno, pues sí, es un poco lo que dice Darío, ¿no? Más allá de que sea el Amorebieta o sea el Mirandés, no son el Deportivo de La Coruña o el Málaga. El Alcorcón te puede caer o no en tu grupo, dependiendo de la distribución norte-sur que haga en este caso con los equipos madrileños. Bueno, ver también quién asciende, ¿no? Si alguno de los filiales Sí, eso es consigue importante. Recuperar la categoría o si el año que viene vemos un fútbol profesional sin ningún tipo de filial. Yo le tengo, no sé si habéis hablado ya de pronósticos, pero yo le tengo mucha fe al filial del Celta, por ejemplo, en esta fase de ascenso, aunque evidentemente pues tiene un toro de los más bravos el delante, como es el Málaga. No sé, bueno, es que depende mucho de cuál sea la configuración del grupo. Como te digo, los otros quedan cinco, ¿no?, equipos por ascender todavía en este caso, de segunda federación, por lo que, bueno, pues está un poco en el aire. Pero en el Arenteiro, por ejemplo, ¿existe la figura del director deportivo como tal? O sea, Sí. hay una persona, sí, ¿no? En ese sentido, sí que existe, que es Alex Vázquez, que realmente tiene un trabajo que ya no tiene nombre ni calificativos a lo que consiguió Alex Vázquez en el Arenteiro, con lo poquito, poquito, poquito y los poquitos recursos que teníamos, logró, pues ya vimos, ¿no?, montar una plantilla espectacular. A ver, es cierto que yo desde fuera, evidentemente la economía es la economía, pero bueno, que creo que el Arenteiro también puede ser un buen reclamo, entre comillas, como lo era la Sociedad Deportiva Logroñés estas dos últimas temporadas, como decirle: "Mira, esto es lo que hemos hecho esta temporada, somos lo que somos, pero Creemos que con un año aquí, si tú consigues también hacer una buena temporada, te puede servir un poco como escaparate, como plataforma de lanzamiento, ¿no? Que decían aquí muchos jugadores que pasaban por la Sociedad Deportiva Logroñés, por lo que, bueno, pues quizá a nivel económico no puedas competir con otras ofertas, pero pues no son pocos, ¿no?, los futbolistas que han pasado este año por allí y que evidentemente pues han dado un salto importante que les pueda abrir las puertas a otros clubes a priori de más prestigio. ¿El Mister tiene contrato, por ejemplo, para la próxima temporada o es otro de los melones que hay que cerrar estos días? Es otro de los melones que hay que cerrar estos Ay, días. Ay. ¿Y Pero cómo bueno, vais de fe? No, Por allí, no sé ¿qué si pinta Milito tiene? Cerró algo el otro día en Salamanca en el post partido con el Mister, pero Yo si tuviera que apostar ahora mis dineros a estas horas de la noche, creo que tanto director deportivo, que no tienen contrato, como entrenador, creo que van a seguir los dos. Creo. No lo han confirmado, se lo hemos preguntado en alguna ocasión, incluso el presidente el otro día en el espacio de la SER de aquí que tenemos en Carballiño, que lo tuvimos el viernes, y comentaba que, bueno, que tendría que hablar con él, pero que no creía que fuera algo que se prolongase, por así decirlo, en hacerlo, ¿no? Entonces yo creo que ambos van a continuar y dándole un poquito de estabilidad a ese proyecto deportivo, que es una base ya importante de cara al año que viene, porque Alex Vázquez es, por así decirlo, el arquitecto de este proyecto deportivamente, desde sobre todo el momento en que se marcha Fran Justo. Y bueno, pues yo tengo la esperanza de que sí, de que ambos se queden. Y yo, por acabar, simplemente te quería preguntar, Rubén, por mi parte, que me des ahí un vaticinio de los dos equipos que crees que van a ascender a la Hypermotion. Uf, pues no es fácil esa, ¿eh? No es fácil. A ver, esto es Ceuta, el ganador del Ceuta Nastic se va a enfrentar al El Celta B Málaga, creo. Al Celta Fortuna Málaga. Bueno, yo creo que el Nastic le va a eliminar al Ceuta. Uf, es que claro, ahora tengo que ir con el Celta, si he dicho aquello. Yo creo que va a ascender el Celta, no sé por qué me da, creo que va a ascender el Celta. Que va a ascender el Celta Fortuna, tú fíjate lo que sería cargarse a Málaga y Nastic de Tarragona, ¿eh?, para ascender a segunda división. Pero es que yo ha sido uno de los equipos que más me ha gustado de toda la temporada. Es que es una barbaridad lo que juega ese equipo, lo que juegan esos futbolistas. Quizá la factura que le haya podido pasar la baja de Claudio Giraldez, pues tiene ahora ese plus, ¿no?, de los futbolistas. Damián Rodríguez creo que es uno, y bueno, los Damián, jugadores que han y ido Hugo con Álvarez. Eso es, Hugo Álvarez, que fue goleador, ¿no?, en el partido en el que el Celta se salvó incluso. Bueno, yo creo que esa baja del míster la puede suplir con la llegada a la vuelta de esos determinados futbolistas al filial. Entre la Ponferradina y el Córdoba por abajo, playoff es playoff, pero no veo a la Ponferradina en un buen estado de forma delante de un bicho como el Córdoba. Y como creo que tampoco he visto demasiado fino al Barça en esta última recta final de la temporada, yo creo que van a ascender el Celta Fortuna y el Córdoba. Veremos a ver, ¿eh? No lo sé, no lo sé, veremos a ver. Es una buena apuesta. Yo Pero por el luego Córdoba también apuesto. Sí, no sé, el Ibiza es verdad que le situábamos, ¿eh?, si recordáis, a mitad de temporada un mano a mano tremendo con el Castellón. Es cierto que yo veo a Onésimo, por ejemplo, un técnico que en este tipo de eliminatorias se puede mover bien. En este caso, no tengo muy claro quién puede eliminar si el Ibiza al Barça o el Barça al Ibiza, pero veo un poco más favorito al Córdoba. Más allá de que en este caso el Córdoba es un segundo clasificado, con todo lo que supone jugar, bueno, el tema de que no habría tanda de penaltis, ¿no? Que te valdría la mejor clasificación al final de una hipotética prórroga, que es lo que estamos vendiendo aquí también en Segunda Federación estas semanas. Y no sé, yo Celta, Fortuna y Córdoba, ya te digo, es la apuesta. El Celta es una barbaridad de equipo, es una maravilla ver jugarles. Es que realmente menudo playoff, ¿eh? Estamos hablando de equipos como el Málaga, el Córdoba, el Ibiza, el Nastic de Tarragona. Después ya filiales Que no hace como el muchos Barça años B, estaban en Celta B, primera Madrid. división. Sí, bueno, al final vas a ver entradas pues de fútbol profesional. Imagino que el nuevo estadio la semana que viene, si no se llena, esté cerca. en el Arcángel pues habrá 25.000 personas, que te voy a contar de la Rosaleda. Ceuta también un proyecto con mucho dinero de instituciones y, bueno, pues ya te digo, la Ponferradina, que ha estado, creo que son 6 de las últimas 8 temporadas en el fútbol profesional, y los filiales, pues que siempre son equipos peligrosísimos. No hay este año un outsider, ¿no? Que se suele decir, un Linares, un Antequera, de estos que ha habido en las últimas temporadas. A priori, bueno, es que te diría el Ceuta, pero la gente que esté un poquito más pegada a la categoría es que cuánto le está pagando el Ceuta a Rodri Ríos. Es que creo que el gobierno de Ceuta, es que creo que hay 3 millones de euros en subvenciones de las instituciones al Ceuta. Es que es mucho dinero, es mucho dinero. Entonces, bueno, es un equipo que paga bien y que ficha buenos futbolistas. Sí, desde luego. Bueno, Rubén, pues nada, yo por mi parte agradecerte una vez más todo lo que nos has ayudado este año, que es impagable para nosotros. Así que te quiero dar las gracias de nuevo. Y nada, deseando que llegue una temporada nueva y que nos volvamos a ver en el mes de agosto-septiembre. Que ascienda, ¿no? La Unión Deportiva Logroñés para seguir ahí enganchados a la Primera Federación, porque, bueno, más allá de que esté, por supuesto, la cultural, bueno, pues el día a día es de aquí de La Rioja y el domingo, pues ojalá sea un día bonito, que bien lo merece esa gente después del año pasado que también fue terrible. Y bueno, pues tú fíjate, el año pasado había tres equipos de La Rioja en Primera Federación. Ahí estaba también el Calahorra y, bueno, pues pasar de tres a ninguno en 2 temporadas sería absolutamente terrible. Así que eso, un placer, gracias a vosotros, que ya os lo dije y lo hemos hablado, mola mucho este tipo de proyectos y, bueno, pues os he seguido durante la temporada y he visto que poco a poco la gente también se va subiendo al barco, así que bueno, estamos en contacto, ya lo sabéis. Pues muchas gracias, vale, Rubén. Vale, Rubén. Pues gracias, chicos. Abrazo fuerte. El resto Otro para ti. Un abrazo, Rubén. Vale. Gracias. Cuídate. Gracias. Se o poema é unha condena e a escultura un cárcere, imos do revés e somos libres. Os íos engaiolados, os merlos non alzan voo. Nin arte nin son, coidado coa expresión. Que os que falan das verdades xa nos han de incriminar. Deixa estar que os leve o vento co seu fundamento, que o noso ha de voar. Que ninguén poida escoller o que se ha de facer ver, escribir ou ler, sen reprender. Non saber está o poder, non na represión. Contra a censura a reflexión, esa é a cuestión. Que coa fouteza pinten lenzos cun novo amencer. Sonetos como saetas, e libres poetas en versos por absolver. Non solo queda compaixón polos que loitan con paixón alta polas súas crenzas. Guanos escuros na expresión, silenciados en razón, condenados a vetar o son. Pois aquí chegamos. Estamos chegando ao final deste derradeiro programa, del derradeiro análisis desta temporada histórica do Arenteiro na Primeira Federación. Recordemos que consigue a posición máis alta de toda a historia do Club Deportivo Arenteiro e que non hai mellor maneira que pechalo cun sorteiño para toda a xente que nos apoiou e que estuvo aquí seguíndonos, non, Milito? Pois sí, xa dixemos outro día que se había algún acertante do resultado ou varios, se sortearía entre varios, pero non, evidentemente ninguén acertou porque non participou ademais ninguén de Salamanca. Entonces, bueno, pois básicamente, non. Entonces, bueno, pois que Dios reparta a sorte, como se suele decir, e dalle pa diante. Bueno, decirvos eso, que estades todos na lista, todos os que participaches tanto en Instagram como no Facebook, non? É o mesmo método que antes, pero ahora solo cun gañador que se irá acompañado por quen queira a restaurante Rincón Azteca para degustarles a cena para dúas personas nun local bo, bo, bo. Milito, mira que sales algún nombre dos integrantes, toca celebración, eh? A min, dis que? Digo, se sale algún nombre de integrantes do bar da cantina. O meu non vai sair. Xa cho digo así. Porque non está aí, basicamente. Eu algún xa estou vendo por aí. O meu xa che digo que non. Eu, bueno, xa, eu sei quenes estades e quenes non. Soy el ojo que todo lo ve. Básicamente porque fixeches tú a lista, pero... Básicamente. Bueno, pois vamos a Agora mesmo salirá o gañador ou gañadora desa cena para dúas personas no Rincón Azteca por... Bueno, non sei se o deixaches que reunimos aquí a toda a xente que participou en cada sorteo. Sí, claro, vale. En todos os sorteos que hubo, evidentemente non se repite, só o sea, un ticket ou unha participación por persoa. Un boleto. Eso, como lle queras chamar. Pois veña. A de 3, 2, 1. Quen é? Manuel Álvarez Peña. Manuel Álvarez Peña. Sí, señor. Hostia, aparte ainda por encima, acórdome que puxera, solo participou nunha, creo, me parece. Creo que solo puxera a pibe de goleador e non xogaba o partido. Crack, crack. Pois moitos parabéns ao compañeiro Peña. Que Podémoslle dende aquí dicir a Peña que pode levar algún integrante desa gran tertulia da Cadena SER como acompañante tamén esa cena. O que queira o Peña. Seguro que vai elixir ben. De seguro que Agora, sí. Pois... Agora que fixeste este sorteo, quería ler aquí nos comentarios en YouTube, non, porque comenta Carlos: "Hola Darío, tocoume o masaje e quería saber se podo cambiar pola camiseta". Haiche moito guasón aí no chat, me parece a min. Ai. Dios mío, Dios mío. Pois nada, parabéns ao señor Peña por esta cena para dúas personas. E os demais gañadores tamén do sorteo das tropas, evidentemente. Nós os do podcast non sei se fomos a mellor, pero o nivel dos comentarios de YouTube sí que subiu exponencialmente co paso dos programas, non? Sí. Dende logo que sí. Non sei se para o ano podemos tomar a iniciativa de vetar as IPs para que, evidentemente, un usuario unha conta, pero bueno. Igual hai que facelo, eh. Igual hai que facelo. Que non, Tamén que non che preguntou extrañe. por aí unha usuaria chamada Celia que ata cando se podían comprar as rifas. Hasta onte. Hoxe xa non se podían mercar. Exactamente, aí sale en pantalla. "Buenas noches, chicos. ¿Hasta cuándo se pueden comprar las rifas?" Ahora xa nada, xa foi o sorteo, filla. Pois, Xa, pero faránse máis, home, faránse máis sorteos, seguro. Lolo Non Carril será pon puntos suspensivos. Bueno, pois. Bueno, Estudiar. pois non sei se queredes comentar algo máis neste peche de último programa de análisis da tempada. Bueno, Sí, o que pasou Alle, o que pasou o domingo, non? En Espiñedo tamén, no Ah, bueno, municipal, baixo a presencia do adestrador do A, Javi Rey, non? Que está na grada, hai unha foto no panfleto local no que se ve ali cunha botelliña de auga. Non sei se era porque tiña sede ou porque a noite anterior bueno, foi dura. No, digo porque Dani Ponz, pois cónstame que pasou moi ben con vos, Javi Rey, non sei porque non o vi nas fotos, pero a Dani Ponz sí. En calqueira caso, pois íbamos que despois do partido de ida con un 2-1 en contra. É que nada. falas dese home, vense a cara, entonces non. Non podo con elo. No, vos sabedes o que pasou e o que deixou de pasar, non? Eu conozco a historia a mitad. Pois o que estaba dicindo, no partido de ida 2-1 derrota, tocaba remontar, bueno, primeiro destacar a gran afluencia de público en Espiñedo, non? Víanse fotos da tribuna chea, da zona da cantina tamén chea, en torno a 1000 espectadores seguramente. O comezo foi un pouco non, foi moi negativo, non? Con 0-2 antes do minuto 10 e despois o Arenteiro empezou a competir, fixo un partido moi digno, conseguiu o empate a 2 e logo nunha xogada polémica co tempo xa cumplido, pois houbo un gol anulado, ese 3-2 que creo que lle daría clasificación a clasificación non, o ascenso a primeira regional, pero bueno, non puido ser desta vez. A verdad que foi lamentable esa última actuación do árbitro, que en todo momento quiso ser protagonista. Eu estaba, bueno, máis que o árbitro, o linier, que estaba da zona da cantina, eu estive vendo o partido dende ali, e a verdade é que non, xa non me gustaba moito a súa actitude de como se dirixía aos xogadores, ademais, e penso que nesa última xogada na que eu creo que pita falta, porque me parece decirlle o árbitro principal cando se achega ali á banda, cando lle está protestando un xogador do Arenteiro Promesas, que o que pita é falta. Eu, foi o que entendín. Falta, eu non, a verdade é que non vin ningunha, non vin, é que non vin absolutamente nada punible, máis que o saque de banda en sí, quizáis, que o mellor adiántase un pouquiño o sacador, pero vamos, cando pita xa pasaron 8 ou 9 segundos dende que o balón estaba en xogo. Entonces, me parece algo que, bueno, ao final estás decidindo un ascenso, que non é un partido máis, penso que meteu a pata hasta o fondo, porque foi o linier o que pitou a xogada, e bueno, pois unha mágoa por eses rapaces, por todo o equipo do Promesas, por o seu adestrador, co técnico e demais integrantes que merecían ese ascenso, que seguramente era algo bo po club, para seguir acortando distancias entre primeiro equipo e filial, como ben di Carlos, nun campo ateigado, tamén había moita xente de vida dende Muiños, un día precioso de fútbol, eu non sei datos sobre segunda regional, pero mellor aquí na provincia récord de asistencia posiblemente dun partido desta índole. E bueno, unha mágoa que tivera ese triste final cun protagonista que non debe serlo nunca, que son os colexiados, en este caso Linier, e bueno, que seguro que po ano tanto se sigue Marc ou se ven outro adestrador ou como sexa, pois que se poida acadar ese ascenso e, como dixen antes, pois seguir acortando categorías entre un equipo e outro para que, quen sabe, se algún día poder ter un filial un pouquiño máis arriba e poder surtir de xogadores o primeiro equipo. Unha temporada en calquera caso que obviamente non se pode tildar de positiva, non? Porque No. penso que o obxectivo a principios de temporada pois era o ascenso e solo o ascenso, entón pois bueno, que non se puidera conseguir pois é unha mágoa, pero polo menos queda esa cousa de que o equipo competiu e despois de que tamén fixo unha boa participación na Copa de Deputación, non? A pesar de ser un equipo de segunda regional, cun sorteo favorable nas primeiras roldas, pois conseguiu vencer equipos e meterse en cuartos de final, non? Que eso sí que excedeu as expectativas. Entón, bueno, veremos para o ano se sigue o corpo técnico e entendo que a exixencia pois ten que ser a mesma que esta tempada ou incluso superior, non? É importante conseguir que o equipo suba de categorías para darlle un pouco de consistencia non só a base, pero despois para a transición desde o fútbol base a categoría xa senior, pois que haxa xogadores que teñan ese trampolín e con equipo filial en segunda regional, pois é algo que non temos agora. Entón, pois bueno, confiemos en que para o ano que ven haxa apoio desde non desde as institucións, pero desde o propio equipo e que se poda fomentar o ascenso de Clube Deportivo Arenteiro B, non só a primeira regional, pero incluso a cotas superiores, que sería realmente o obxectivo. Dende logo, sí. Sí, pouco máis que engadir. Creo que final cruel, creo que xa non se non alcanzaron esa primeira posición por que a verdade que incluso quedaron empatados a puntos ahora, despois se me o santo ceo, pero creo recordar que quedaran empatados a puntos co primeiro, con gol average, pois o Arenteiro tiña esa segunda plaza, e sí, perden na ida no playoff de ascenso, na volta aos menos de 10 minutos perden 0-2 na casa. Creo que tuvo mérito chegar hasta ese final de partido con bueno, pois co marcador aberto e que a decisión arbitral, neste caso do gol anulado, pois non decantou a balanza a prol do Arenteiro, pero que un ano máis terá que ser ese obxectivo, ascender e, como decía Milito, pois intentar ter un filial o máis arriba posible que, bueno, o que tenía sentido, non? Pois sí, pois sí. Bueno, Se quere aproveitar o filial. Sí. Pois non sei se Non sei se queredes abrir o melón, bueno, ahora non, pero para un futuro, si debería seguir o filial neste formato ou digamos, chegar a algún tipo de acordo ou convenio con clubes da contorna tanto do propio Carballiño ou como da comarca ou dos arredores de Carballiño. Pero bueno, eso é un Sí, eu debate penso que longo e que se poderá falar no futuro. Sí, penso que noutro momento. E bueno, pois podemos falar xa por ir rematando, que nos quedan xa pouquiñas cousas, comentar eso que estábamos falando antes fora de línea, non? Un pouquiño, hoxe será o último programa da tempada regular, por así decirlo, non? Despois desa última xornada de Liga. Ahora empezan os playoffs. Off-season e playoffs. Unha pena. Bueno, eso, será o seu último programa da tempada e, bueno, non sei se nunha semana ou 15 días faremos un programiña especial, sobre todo pa analizar o que foi a temporada de Club Deportivo Arenteiro, para facer un balance tanto a xogadores e demais, entrar un pouquiño en profundidade nese tema, non? E tamén un pouquiño en falar de altas e baixas e demais cousas. Non sei se o faremos todos xuntos nun sitio en concreto, se o faremos igual que facemos os de regulares, por así decirlo, non? Cada un dende a súa casa, pero bueno, xa volo iremos anunciando polas redes sociais e comentaríamos a data do mesmo. Polo demais, a título personal, quero darvos as gracias a todo o mundo que durante estos 10 meses, casi 11, non? Porque ao final comezamos isto en xullo e ímolo acabar o último de maio, pois 11 meses, non? De percorrido deste ano, deste nacemento deste proxecto, para un pouquiño que a voz do Club Deportivo Arenteiro chegue un pouquiño a todos vós e sobre todo fora das nosas contornas, para que se coñeza un pouquiño máis o clube. Un pouco máis que engadir, perdón polos erros que levamos cometidos nestes todos programas, que foi máis de algún e que, bueno, pois evidentemente esta xente, tanto eu como os demais, temos os nosos traballos e, bueno, isto estámoslo facendo un pouquiño a modo de complemento, non? Sen gañar un peso ao final, e por amor ao club, nin máis nin menos. Eso é o que nos xunta aquí a todos, Club Deportivo Arenteiro, o equipo de todos nós, e que, bueno, seguiremos po ano con moita ilusión, cada partido e demais chéganos moitos mensaxes de apoio personalmente, que sigamos facendo o que facemos, e, bueno, pois dende aquí simplemente quería transmitir as grazas a todos vós, que sigades apoiando todo o que sexa relativo ao clube e o que é a comarca e o pobo, e que nada, pois seguimos nos vendo aquí dende esta pequena pantalla. Verémonos entonces próximamente. Adiantabas aí algo, Milito? Non, de momento non. Bueno, se a xente o require, Apareceremos máis pronto que tarde para, bueno, para facer algunha cousa. Ah, bueno, pues pode ser, podo saber por onde vas. Podo saber por onde vas. E bueno, non sei se queredes vos comentar algunha cousiña sobre isto, sobre o que foi o ano, como viviches personalmente este comezo de experiencia, que esperemos que se alargue por moito tempo máis. Bueno, non sei, unhas palabras unha idea. Sí, no, eu agradecer que contedes comigo, non? Gustaríame haber estado máis aí no tramo intermedio de temporada, pero entre unhas cousas e outras, como dixo Milito, ao final, pois, cada un temos o noso traballo e a nosa vida e as cousas e tal, entón, pois, pero bueno, igualmente agradecer que contásedes comigo. Estas cousas, pois, é moi fácil sempre, non, ter unha idea de dicir: "Bueno, imos facer isto, imos facer outro", pero despois materializala e xuntarse e ser constante, ao final o que importa é, bueno, comezamos como un podcast, non? Ainda me acordo daquela xente comentando Os grilos. en iVoox, os grilos e comentando en iVoox que querían a ración semanal e acabamos pois facendo unha transición así audiovisual e facendo en directo, que a verdad foi bastante ambicioso. Acórdome da primeira vez que fixemos isto, que foi encima nunha entrevista co director deportivo, con Alex Vázquez, que bueno, ahora visto así con un pouco de perspectiva foi un pouco temerario, non? Pero bueno, ao final estas cousas si saen adiante teñen que ser así e como dixo Milito, gracias a todos por estar aí, esperemos que esta sexa a primeira tempada de moitas e seguiremos aquí comentando a actualidade de Club Deportivo Arenteiro e bueno, xuntarémonos en breves para facer unha pequena recapitulación e resumo do ano e despois irémonos de pretemporada e volveremos coas pilas cargadas. Así. Exactamente, sí. Eso, empezábamos un pouco con esa idea que tiñamos de temos que facer algo, tal, non sei que, e bueno, pouco a pouco convertiuse nun par de horas á semana onde desvariamos e desinformamos aquí un pouco sobre o club do Carballiño, ou un dos clubs do Carballiño, por si alguén se ofende, Boa. E nada, que para min foi un placer, que como dice Milito, nos facemos un pouco isto desinteresadamente, nos cada un temos o noso traballo, pero creo que a xente tamén o merece, esta afición tamén o merece, que teñan un oquiño semanal para poder escoitar as novas do Club Deportivo Arenteiro e que para nós, inda que a veces sexa máis horas, menos horas, máis traballo, menos traballo, menos dolor de cabeza ou máis, pois tamén para nós é un placer poder charlar un rato e distraernos e botar unhas risas aquí con cada un dos que pasou por estes micros e nada, que nos veremos máis pronto que tarde. Tamén Bueno, podemos abrir Dime. un caixón de ideas que estou seguro de que os nosos seguidores son moi creativos. Podemos abrir un caixón de ideas para cousas que queiran ver para a próxima A modo temporada, por suxerencia, exemplo. non? Claro. Sí, me Algunha parece boa cousa idea. nova, algún directo diferente ou entrevistas distintas ou algunha retransmisión distinta, non sei, algo que se lles ocurra que lles apetezca ver, pois estamos abertos a eso. Consultarémolo e valorarémolo e despois decidiremos. Exactamente. Vale. Bueno, para acabar, antes de rematar, ahora sí que sí, vamos facer un pouco de promoción. É dicir, unha das cousas que pretendemos po ano tamén, non? Vai ser ao millor engadir pois ratos publicitarios, por así chamalo, donde dende aquí facemos chamamento a todo o mundo que queira facer que isto crezca, como crece Deportivo Arenteiro, aos poucos, pois que se quede publicitar dende aquí, que non hai ningún tipo de problema, que nós intentaremos facer algo a modo radio, non? Con cuñas e demais, pero bueno, xa vos iremos comentando sobre ese tema. E bueno, pois empezamos alá polo mes de verao cunhas tartiñas, non? Que foi o primeiro patrocinador, ese Suárez Cake, e vamos a acabar cun agasallo do outro posible patrocinador, o que queremos agradecer dende aquí este regaliño, que vou volo enseñar. Pois, como podedes ver, aí creo que se ve ben, non? Casal de Paula, vale? Pois é un viño que aquí de denominación de orixe do Ribeiro, feito aí na zona bueno, de entre Leiro e Ribadavia, unha botella moi chuliña, vale? Como podedes ver. O millor, Milito, o millor non é a botella, é o que está dentro. É o que está dentro, non? Bueno, hai que comentar que un vino elaborado eso, con sobre todo un uva treixadura, vale? Tamén complementado con albariño, godello e torrontés. E bueno, como que xa comentei, é de denominación de orixe do Ribeiro, está elaborado por Bodegas en Paz, vale? Entonces, bueno, dende aquí agradecer tanto a Paula, que foi quen nos achegou esta caixiña de viño, como, bueno, a empresa enteira de Casal de Paula, pois este agasallo que degustaremos seguro que con moito encanto nestes próximos días. Temos aquí seis botelliñas, pois casi unha para cada componente do bar da cantina. Sí, e sobre todo, polo menos a nivel personal, destacar que dende a xente de Casal de Paula, desde os nosos principios, sempre nos retransmitiron o seu apoio e os seus paradéns polo traballo que estábamos facendo, e que eso para nós é o maior detalle que máis agradecemos e que máis forza nos dá, e que quixeron, bueno, pues ter este detalle de fin de temporada con nós para que o celebráramos e que nada, de novo, moitísimas gracias e que eu teño que admitir que é o meu viño favorito da comarca, sin que se enfade o resto, así que pois para Que pelota eres, Darío, que pelota eres. Eu vouno degustar así como o Suárez Cake, que é a tarta que máis me gusta da comarca. Casal de Faltaría Paula máis. é o meu viño favorito xa desde fai moitos anos, eh? Xa desde fai moitos anos. Así que de seguro que o vou disfrutar. Sí, é moi bo viño, eu teño probado, é un excelente viño, sin dúbida alguna. E tú que, Carlos? Tú tes te gustado este manjar? Sei eu ben Home, que sí. Cando se vai por aí a tomar un viño así cunha tapiña e tal, sempre vai xa ben un Casal de Paula, non? Ben sexa blanco ou tinto, a verdade que é alimento non só po corpo, pero po espírito. Sí, señor. Non sei se Dani Ponz ten probado o Casal de Paula, pero Pois se non o fixo, recomendo yo dende aquí, a verdade, que sei que seguro que lle vai gustar. Exactamente. Pois nada, pechamos da mellor forma esta temporada 23-24 na Primeira Federación. Creo que cada un dos análisis foi perfectamente elaborado e informado. E detallado. E detallado, exactamente. E que non o fixemos ca mellor das intencións, fixéramoslo mellor ou peor, pero que aí quedaron 38 xornadas, sei que hubo algunha na que non o pudemos facer, pero sempre que o puidemos intentamos facer da mellor forma, así que nada, verémonos esa próxima tempada na Primeira Federación e con outras 38 xornadas de análisis dentro do bar da cantina. Así que nada, rapaces, verémonos, como dixen antes, máis pronto que tarde. E donde, Milito? Na cantina. Gracias. E traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos rebeldía submerxida. Somos cultura popular. Somos o pobo que canta.